A Silvia, que siento mucho que no esté aquí, de Fotografía Social Vision, a todo el equipo del Marcos Valcárcel, a la Diputación, al Festival de Orense por ese magnífico Festival de Cine, por ese magnífico catálogo, y espero que a partir de ahora lo disfrutéis, y si os emociona algo de lo que veáis o leáis, pues para mí ya es una gran satisfacción. Muchas gracias. Como decía antes, es la primera vez que me implico personalmente. Nunca he entendido que mi profesión no es la de estar en los focos, es estar detrás de la cámara, y así la he entendido siempre. También la he entendido como una labor artesanal. A veces dicen, o suelo oír, y me ruborizan mucho, si dicen es que esto es un artista, es un arte y tal. ¿Qué sientes, Manuel? Pues una gran emoción ver tanta gente, tanta audiencia aquí, y muy agradecido que nos acompañe tanta gente en este momento, y sobre todo la emoción de ver que lo que hay colgado ha quedado como yo lo había imaginado y soñado. ¿Los orígenes aquí? Pues sí, los orígenes, y no solo los orígenes, mis 30 años de trabajo en la fotografía. Las dos cosas se fusionan en estas paredes. ¿El recuerdo a tus padres? También el recuerdo de mis padres, de mi familia, de la niñez en la Merca, de exceptuando esa amnesia infantil, de esos 7 años de memorias. Presidente da Diputación de Ourense, Luís, estamos moi orgullosos de que este Outomuro aquí, verdade? Pois sí, indudablemente estamos ante un dos fillos máis importantes da nosa provincia e, lóxicamente, o feito, este acollemento que lle fixeron na inauguración da súa exposición, desta longa exposición, non deixa de ser máis que un pequeno termómetro do que é a importancia, do que é o éxito que xa por adiantado o temos seguro desta exposición, e o éxito dá un premio á trayectoria do seu autor. Bueno, e o que vostede tamén salientou que é estes homenaxes en vida, cando verdadeiramente está disfrutando da súa xente, dos seus veciños, da súa Merca e do seu Ourense e a ourensanía, non? Sí, sí. Así é, hai ese epitafio que ten Ben Chosei na súa lápida, onde dica as cousas ou se fan a tempo que dan prohibidos homenaxes, as cousas ou se fan a tempo ou non se fan. E, por lo tanto, efectivamente, aos homenaxes a xente hai o que facer a tempo, e o tempo é neste momento en que, con plena lucidez, con plena capacidade de apreciar todo ese cariño, todo ese recoñecemento que se lle fai nestes momentos, pois fai o recibo o propio autor. É unha idea magnífica e, por lo tanto, nos estamos encantados da Diputación de que isto sexa unha realidade. Moitísimas gracias, Luís. Nada, un placer para vos. Bueno, e aquí siguen todos eses rostros maravillosos que el coñeceu durante toda a súa vida e que nos deixa aí retratos verdadeiramente sublimes, con esa psicoloxía totalmente retratada tamén, captando o máis mínimo detalle, que son pois todo o que representan as persoas, esta sutileza de... Ai, madre mía, as flores delatoras, bueno, todas estas maravillas que Outomuro, esta personalidade de Marisa Paredes, de origami. Bueno, realmente este home é moi coñecido. Tivemos unha sorte moi grande de ter este home que nos representa e levou o nome de Ourense os mellores momentos da fotografía en España e no mundo, con toda esa sensibilidade e ese bo facer do artista. Perfumes, esta nosa Laura Ponte tamén divina en El País Semanal. Bueno, pois esta é a exposición de Outomuro que teñen que vir a ver aquí, no Marcos Valcárcel. Quédome con esta.